Cuidado. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Un placer acompañarles. Bienvenidos. Estamos aquí en Portada, en Telemiño, como todos los días, para comentar la actualidad. Hoy es miércoles, tenemos por delante unos cuantos minutos que vamos a aprovechar, pues escuchando las opiniones de quien está ya en el plató de Telemiño. Aquí a mi lado saludo ya a Lalo Pavón. ¿Qué tal, Lalo? Muy boas. Boas. Saludo también a José Ramón Fernández Morgade. Hola, Moncho. Muy Hola, boas. muy boas. Saludo también a Manuel Arminio Iglesias. ¿Cómo estás, Manolo? Vámonos levando. Encantado. Lectura de los titulares. El primero de ellos hace referencia, pues a las condiciones y a la calidad del aire. La ciudad de Ourense duplica los umbrales de polución de la Organización Mundial de la Salud, dice ese titular. Añade dos temas en el subtítulo. En primer lugar, su especial orografía provoca la mayor acumulación de partículas entre las urbes de Galicia, y también el polvo sahariano que tiñó de naranja los cielos ourensanos continuará hasta el jueves. Precisamente relacionado con esto último que les acabo de leer, es la fotografía que van a ver ustedes. Ahí la tienen, me parece un paisaje así un tanto espectral. Un hombre pasea por las inmediaciones del Puente del Milenio bajo un manto de polvo sahariano de color naranja. Pues siguen las investigaciones o las revelaciones en torno al caso de la mujer que apareció en un punto limpio en Carballiño, una mujer que apareció muerta. Dice ahí que había pedido ayuda. Quieren matarme, llegó a exclamar en más de una ocasión, al parecer según ese relato que pueden leer ustedes hoy en el ejemplar del periódico. Entró en varios bares de la localidad el sábado antes de acabar cadáver en la basura. Más temas, hablamos ahora de la solidaridad que sigue a borbotones en muchos lugares de la provincia, en este caso en Manzaneda, que refugia a 6 menores y 4 mujeres huidos de la guerra de Putin. También, y por otra parte, desde el punto de vista de la geopolítica o la geoestrategia, Zelensky renuncia a entrar en la OTAN, pero pide a los aliados que le envíen armas para combatir la invasión rusa. 3 apuntes en el apartado Más Noticias. En primer lugar, la huelga de los transportistas empieza a dañar a empresas ourensanas. Abanca sitúa en Chandrexa y Arnoia los primeros cajeros de servicio al rural. Y por último, la Xunta reclama una rebaja fiscal y asume su impacto en las arcas gallegas. En lo alto de la portada, 2 temas más. En primer lugar, ayer estuvo en el foro La Región Francisco Rodríguez, quien, entre otras cosas, dijo lo que leen ustedes ahí en sus pantallas y que yo también les leo. A ignorancia do pasado de Galiza na idade media é alarmante. Hoy con el periódico, xornal escolar, recreos máis divertidos sobre rodas, es el título. Es miércoles 16 de marzo del 2022, ahí está la portada y a partir de ahora los comentarios. La ciudad de Ourense duplica los umbrales de polución de la OMS. ¿Qué no lo iba a decir? Pois, ¿Qué no lo iba a sí, decir? Sin no industrias contaminantes o pedacidade, que estemos, nin tantos e tantos coches. que figuremos en lugar de privilexio nos rankings da OMS. Exactamente. Pois, ¿Qué no lo iba a decir? Todo porque nos puxeron unhas montañas alrededor do casco urbano. Pois cargaremos con ese baldón, aínda que é bastante difícil de solventar, por outra parte, a non ser que as autoridades que teñen tempo, porque se non se dedican a outras cousas, podrían matinar neso, igual se lles ocurre poñer uns ventiladores grandes para que nos mova o aire. Tú ya dalle ideas que igual rodean a cidade de aeroxeneradores. Bueno, podería ser, e ademais producirían enerxía. É unha opción, se os ecologistas o permiten, non? Pero... Supoño que igual de sorprendido. Eu recoñezo que onte, cando estaba no xornal, pues, vendo os temas que iban para hoxe, quedei bastante sorprendido para ver, pues, estas conclusións. Sí, hai anos, xa bastantes, que se había feito algún estudio dese tipo e xa revelaba esa situación, que nunca habíamos reparado nela, porque sempre estuvamos convencidos de que vivíamos nunha urbe polo seu tamaño e por a súa quasi disposición rural, pois co rural mismo á porta,
non nos parecía eso, pero xa apuntaba nesa situación. Como de sorprendido se mostrou Moncho sobre esta conclusión? Bastante sorprendido, a verdade. O que non sei é se é por causa dese polvo sahariano ou se realmente Pola disposición orográfica que actúa como... Sin sabelo, resulta que igual vivimos nunha cidade moi contaminada, a pesar do que ben dices tú, faltas de industrias. Pero, bueno, a contaminación tamén pode vir de outras cousas. Igual o ambiente político tamén contamina un pouco o ambiente atmosférico. Pero o ambiente político, ao mellor, non é medible por este tipo de sistemas. Bueno, había que pensar en eso tamén. Claro. E ao mellor o ambiente político necesitaría determinados detectores que habería que situar nas institucións. E non creo que os políticos... Bueno, unhos medidores de salubridade. Quería que estaban ben, polo menos aí, cando chegaran a un punto, empezaría a pitar algo e dirían, temos que parar un pouco porque estamos contaminando demais. Como os sonómetros, chámanse sonómetros. Exacto. Sí, como os sonómetros, que polo número de decibelios marcan o roso. Que me preguntabas, non? Bueno, a aldea global para a economía tamén é a aldea global para o medio ambiente. Sí. E supoño que esta nosa xeneración témonos que habituar a que vivimos nunha aldea global para casi todo, incluso para a guerra, que tamén nos afecta económicamente, e todo isto nos fai posiblemente facer ter unha dimensión diferente de que os problemas vanse moito máis alá do que o campo local, inda que Ourense este nun focho metido, non? Debido a que hai unha serie de montañas ao redor, pero realmente a mí o que me fai pensar un pouco máis todo isto do que acontece hoxe, neste caso do medio ambiente, pero é que todos os problemas se convirten xa no que é unha aldea global. Non podemos ver lonxe o que pasa, pois, o que sei, na China, porque incluso tamén nos pode chegar a afectar, non? Bueno, é unha situación nova para un mundo diferente no século XXI, no que nos temos que ir adaptando. Bueno, quero situar un tema que está moi nos poros da sociedade, tamén, por suposto, en moitos estratos económicos, que é a carestía de determinados produtos, como poden ser os carburantes. Hoxe, en primeira lemos, la huelga dos transportistas empieza a dañar a empresas ourensanas. Por exemplo, Moncho, que traballa unha empresa que depende tamén moito dos transportes, ata que punto estades a notar esa situación ou ata que punto o incremento brutal dos combustibles pode estar lastrando un balance económico de calquera empresa en estes momentos? En este momento todas as empresas teñen un problema grave precisamente non solamente por o tema do combustible. Na nosa empresa que se dedica moito ao tema do aglomerado asfáltico, o precio do betún está disparado. Entonces, claro, hai proxectos contratados con un precio de fai un ano, claro, mentras se mantiña máis ou menos ben, pois vale, se iba tirando, pero que ahora, por exemplo, o betún subiu casi 50 euros en tonelada, que son unha bestialidade. Entonces, claro... 50 euros en tonelada? En tonelada. Para entendernos, unha tonelada para pouco dá. Para pouco dá, para nada. O sea que eso, podemos estar falando de que igual o coste do betún se multiplicou, pues, home, non digo un 50%, pero casi. O sea, podíamos estar falando de que en este momento está un 50% máis caro botar unha tonelada de aglomerado asfáltico que fai un mes. Se a iso tamén lle añades o acero e despois que empezan a faltar tamén determinado cemento, tamén se está crecendo moito o precio, e que empezan tamén a faltar suministros, precisamente por esta folga de transportes, a situación é bastante complicada a medio plazo. Claro, porque, efectivamente, cando concursas en obra pública, como é o voso caso, claro, concursas nun procedimento que se produce nun momento concreto. Nun momento determinado. Claro. Entonces, axudícase a túa empresa, pero cando firmades a famosa acta de replanteo, é dicir, cando empezades a executar ese proxecto, puderon haber pasado... Un ano. Casi un ano. Un ano, sí, 6 meses, 7 meses, un ano. Polo tanto, aquil custe que deu lugar a esa axudicación,
ou se o mellor un 20% máis cara. En algúns casos bastante máis. Bastante máis. De feito, xa desde o goberno quitaron unha medida que había hai moitos proxectos que teñen revisión de precios. Son proxectos que duran moitos anos. Por exemplo, unha obra de 3, 4 ou 5 anos, pois suele ter unha revisión de precios, non? Donde hai unha fórmula que en función das alzas e as baixas revisa o seu proxecto, tanto para arriba como para baixo, que tamén hai revisores de precios negativas. Pero eso solamente eran para obras de, xa digo, de duración de varios anos. E quitou precisamente por este aumento de precios o goberno unha disposición fai unhos días en que lle vai a aplicar a revisión de precios a todos os contratos de obra pública. Claro. Pois estamos ante un problema serio, porque ademais é unha pescadilla que se morde a cola, non? O suben os combustibles, suben materias primas derivadas desa subida de combustible. Logo, cando sube o combustible, os transportistas están dicindo estes días que lle sae máis barato non traballar que traballar, porque polo menos non perden diñeiro, aínda que eso non sea exactamente así, porque todos os transportistas teñen unha carga de amortización de material que se non traballan dificilmente van poder afrontar. Pero bueno, en esencia é certo que queren decir eles é que o marxen de beneficio está prácticamente anulado con estas subidas. Entonces acordan medidas de presión para que lles resolvan esa situación que é moi complexa e difícil de resolver, aínda que supoño que o goberno, en fin, en algún lado podrá meter a mão na fiscalidade, como se está dicindo, ou en outros ámbitos, para poder axudarlles. Pero eso, a súa vez, ese paro, a súa vez, en demanda dunha reivindicación xusta, provoca, engade, males a outros sectores que viven tamén ese problema do incremento dos precios do combustible e de materias primas e, ademais, non poden sacar a mercancía, nin poden recibir suministros, co cual se multiplican os efectos desta situación. Bueno, non é unha boa coyuntura e eu espero que impere o sentido común e que as autoridades sexan capaces de liderar esta situación excepcional porque está ben e é obligado estar pendientes da guerra, pero a guerra non é só o problema de Ucrania, que é un problema tremendo, en fin, sobre todo no humanitario, pero non é só un problema de Ucrania, sino que é un problema que nos afecta a todos e que vai moito máis alá da guerra estrictamente. Manolo. Bueno, eu creo que todo isto ponos nunha situación bastante difícil, porque outro día, e sobre todo que pon o resto de Europa e a España en concreto, non? De que nós non somos autosuficientes en moitas cousas, que somos moi dependientes. E que ahora un conflito bélico desencadena unha subida de precios das materias primas, por así decirlo, bueno, nos pon nunha situación de que quizás faría falta unha reflexión referido a que desde hai 20, 30 anos en todo que este noso país apostouse por a industria, e cosa que me parece moi interesante, e que últimamente se deixou de tirar polas enerxías renovables e, aparte deso, tamén para plantexar aspectos como o sector primario que están todos abandonados e que en algúns aspectos podían ser rendibles para que en algunha cousa, bueno, falamos outro día Coren de que non iban ter suficiente materia para poder seguir mantendo tal, ¿no? Mantendo os seus graneiros, non, por así decirlo, para facer piensos e demais, non? Entonces, isto levaríanos a esa reflexión. Por mí, o primeiro é que o mundo non é independiente, o sea, non somos independientes, estamos totalmente engranados uns con os outros, pero sí é importante buscar a autosuficiencia no máis do posible, e tamén de potenciar as enerxías alternativas para poder depender o menos posible en este caso, do petróleo e dos derivados dela, da luz eléctrica, que ven generada por eso, co gas e demais,
porque senón estamos nunha situación moi complicada e iso nos limita muchísimo na política exterior de poñerlle freno, poñerlle cara a situacións como o caso de Ucrania, non? Espera, Lalo, un segundiño. Esto dá lugar a novas intervencións que se van a producir de seguido despois desta pausa para a publicidade. Ata agora. Descosacho. Estamos na segunda parte do programa. Hoxe connosco, lembren, está Lalo Pavón, Xosé Ramón Fernández Morgade e Manuel Herminio Iglesias. Ahora sí, turno para Lalo Pavón. Ao fío do que apuntaba Manolo hai un momento, é certo que a guerra convertiuse no foco e no faro hacia o que miramos, e iso debe ser así. O que pasa é que iso irradia un halo e un manto de actualidade que tapa casi todo o demais. E cando falamos dos disparatados precios do combustible e da electricidade, e incluso do gas, hai que lembrar unha cousa que non ten exactamente que ver ca guerra, e aínda que a guerra, o petróleo ruso sigue fluindo hacia Europa e o gas sigue fluindo, De momento eso non se parou. A guerra o que fai é quebrar a confianza da estabilidade e entonces introduce inquedanza nos cidadáns, en os gobernos e en todos os sitios. Por eso ahora mismo estamos acaparando aceite de girasol e xa do outro tamén, porque agora xa se compra masivamente aceite de oliva, aunque o aceite de oliva, están encantados os que os fabrican e os que os venden, olé por os aceituneiros, que por unha vez lles vai a ir ben, pero que non ten nada que ver con este asunto. Volvo ao dos combustibles e ao da electricidade. Eso estaba disparado antes de que houvese a convicción de que iba a haber guerra en Ucrania. E quenes están beneficiando fundamentalmente son grandes oligopolios que teñen na mau a maior parte da distribución de ambas fontes de enerxía. Por exemplo, no mundo árabe, a OPEP concretamente, si decidise mañá sacar 30 ou 40 ou 50 millóns de barriles diarios, que o deciden a veces ao mercado, dentro de 15 días teríamos o precio do petróleo, o precio do combustible nos surtidores a un precio que se considera normal. E é que a electricidade pasa o mismo. Está vencellada, hai un sistema en fin, que xa está moi explicado e extendido, de aplicación de precios, de tarifas, a un ben imprescindible que ten unha cousa tan atrabiliaria como vencellar o seu precio o combustible máis caro. Máis caro. O do gas. Que o do gas. Neste caso. E entonces dice, bueno, e isto que pasa? Claro, hai grandes intereses de xente que distribuye enerxía e xente que está no gas, bueno, que son os seus propios intereses. Entonces consiguen que o produto, vender toda a mercancía que teñen, unha de moito menor custe ou de menor calidade ou de menor tal, vendela todo ao precio da materia premium que venden. Moncho. Sí, evidentemente estou totalmente de acordo con Lalo en esa explicación. Tamén o que falaba Manolo, a mí un tema tamén que me sorprende, sobre todo o tema que ahora se dice que Ucrania que é o produtor de cereales de Europa, non? Tendo España como temos totalmente desaproveitada en ese tema, eu creo que había que facer aí unhas políticas de incentivos para que realmente o verdadeiro reserva de cereales de Europa debería de ser España, coa cantidad de terra que ten, valeiras sin explotar, por as condicións climáticas que ten. A ver se realmente os gobernos empezan a pensar en esa clave, empezar a promocionar campos de terras para que a xente que queira se pode dedicar con solvencia e con garantías a ese tipo de explotacións. Moncho, como convenceríamos para que a xente traballara na terra? Pois seguramente si... Porque temos problemas para que a xente traballe na terra, temos problemas para que a xente traballe na construción, nos talleres de automóviles, mesmo no sector das tecnoloxías da información e da comunicación. Temos un gravísimo problema de paro, tamén de paro juvenil,
temos un gravísimo problema tamén para convencer a que a xente traballe, inda que parezca unha perogrullada o que estou dicindo, pero bueno, calquer representante de calquera sector así o pode decir. Sí, pero eu creo que se se dan cualidades para que unha familia poda vivir ben e sin problemas, eu creo que había moita xente que se iba a dedicar a eso. Xente que en este momento precisamente está salindo dos povos porque non teñen non teñen nin de que vivir nin de que comer e precisamente salen ás cidades en busca de traballo, traballo que despois efectivamente non hai, e así se está creando pois unha pescadilla que se morda a cola. Eu creo que se se fomentara o ben e o que é todo o sistema primario, pois había moitas cousas que se iban a reducir. Si decías... Bueno, vamos a ver, eu creo que un dos problemas que existe agora, xa me ciño un pouco máis a Galicia, é a estrutura da propiedade, non? E en ese campo, supoñome que a veces a política, como se fai unha política moi cortoplacista, que está moi condicionada polos 3 anos que che quedan para ter o proceso electoral, dá moito medo a afrontar situacións que podan digamos, ir contra ese principio electoral de perder electorado, por así decirlo, non? Eu creo que en Galicia, sobre todo o noroeste peninsular, toda a cornisa cantábrica, teñen un futuro moi importante no que é no sector primario e que está sendo desaproveitado. E poño exemplos. Por exemplo, en toda Galicia temos cantidad de pino madeirable, non? Sin embargo, todo o pino que ya antes había un aserradeiro en cada vila, máis ou menos, era así, non? Que se vendían as tablas enteiras e marchaban para mecanizarse noutro sitio, bien. Pero hoxe estamos traendo a madeira laminada, toda que ven de Suecia, de Finlandia, do norte, e aquí, co pino que hai, non hai empresas que se poñan a facer madeira laminada. Parece que outro día escoitei nun informativo de que empezaba unha primeira en toda Galicia. E isto recórdame unha cuestión. Hai cousa de 20 anos, o granito quitabas en toneladas de bloques de granito grandísimos que marchaban nos vehículos para ser en barcos e marchar para convertirse en Italia, viñan en Italia, non? Hoxe xa se fai aquí. O sea, hai unha serie de cuestións de política interna que me dá a sensación de que os gobernos non lle prestan atención porque están moi supeditados ao proceso electoral sempre de 3 anos, 4 anos, e que eso lle dá moito medo meterse neso, moito medo meterse en ese campo. Hubo un tempo de que se planteou, cando foi do bipartito, en Galicia, planteouse facer áreas de monte no que tuvera o 50% podía absorber os demais, obligalos. Iso todo tirouse á basura. Sin embargo, ahora, 20 anos máis tarde, parece que se intenta recoller parte desa filosofía. O sea, quérese decir con isto? De que tampouco se ve ningún tipo de... nos cegamos completamente todo nunha industrialización, pero non nunha industrialización final. Quérese decir, tú podes o campo, o monte, podelo ter que cuidalo como cuidan eses países, cortar os árboles, plantar outros, o sea, facer unha escolla para ter sempre un resulto madeirable. E aquí parece que eso non existe por nada. E xa remato. Hai unhas zonas no norte de Galicia, zona de Vivire por aí, que hai unhos montes forestales moi importantes en Mancomún, que lle quitan unha rentabilidade económica para os seus veciños impresionante. Bueno, pois aquí por abaixo, nada, nada. Eucalipto. Bien, co eucalipto, pero quítenlle unha rentabilidade económica moi importante. Y de todas formas, en torno a este último que dice Manolo, nos temos un problema endémico e é que temos pedra dabondo, somos unha potencia nacional e mundial en madeira, non tratamos a madeira, non traballamos a madeira, nin traballamos a pedra, ou máis que facemos é extraer ou talar e mandar fora, e despois pagamos a plusvalía para traer ese produto transformado. Perdona un pequeno inciso, Lalo, pero si temos na Limia todas as patacas do mundo e non hai industria de transformación. Claro, é que aí... É un proceso completo. Collese a pataca, véndese, pero non hai unha sola industria de transformación. Aí está casi o quiz da cuestión. Pero xa a mentalidade. É que aí iba. Entonces, é grave que non explotemos as materias primas que temos, os recursos que temos, é moi grave
que non a transformemos, porque é onde se xenera de verdade o valor, é na transformación, e é moi grave todas estas dúas cousas porque implican o que é a raíz de todo isto, e é que non creemos no que temos. Non creemos. Manolo falaba de Galicia, pero o campo español está en situacións parecidas. Igual, moi parecido. O campo en Andalucía, si nos fallan os traballadores do Magreb, para tal, nunha comunidade autónoma que hai un 35% ou un 38% de paro. Pois si paran os traballadores do Magreb, paralízase... Non se colle a fresa. Nin a fresa, nin a naranxas, nin todo o que se produce en Almería, nin nada de nada. Todos os invernadoiros que están funcionando, que abastecen a medio país e parte de Europa, eso deixaría de funcionar. A horta murciana, si paran os traballadores de Centroamérica ou Sudamérica máis os magrebíes, eso deixa de funcionar. En Castela, exactamente o mismo. Entonces, non creemos no que temos, non creemos. E claro, a solución fácil é comprar en Ucrania porque resulta máis barato que poñer a funcionar unha maquinaria de verdade que tarda anos en ser rendible de verdade e aportarnos solucións. Entón, para que nos vamos a esmendrellar a cabeza nun plan que tardará 10 ou 12 ou 15 anos en aportar os beneficios que de verdade son tangibles, non? E aguantar ese período de sufrimento tal que non vamos a poder vender electoralmente ou con técnicas de marketing. Bueno, pois compramos en Ucrania ou compramos noutro sitio. O que pasa é que eso, a dependencia en sectores claves do mundo exterior ten este coste. Mancho? Evidentemente, concordo con as dúas reflexións que se fan. Dependemos moito de fora e temos, non cabe duda que temos produtos que podemos aproveitar, pero non se está facendo. Por qué? Habrá quen diga que non é rentable, habrá quen diga que non hai medios, habrá quen diga que... A cuestión é que nadie se senta para porlle remedio. Claro, pero mira, solo para verlo clarísimamente, somos o país con máis sol de Europa. Alemania ten o triple, xenera o triple de enerxía solar que nós. Por certo, que nestes últimos tempos a cantidade de pedidos que se están facendo a empresas que se dedican a xeotermia e tamén a paneis solares é increíble, porque o precio que vai a electricidade e o precio que vai o resto dos combustibles está o gasóleo de calefacción a 1,60. Cando estaba a 50 céntimos, hai un par de invernos. No. Ojo, cuidado. A ver, hai 3 semanas eu surtín a 1,02. Pois mira. Hai 3 semanas. Pero unha semana antes, unha familiar miña, unha semana antes, xusto, surtiu a 0,84. Oye, en segundos, sei que isto é así xeopolítica e de altos vuelos, o feito que Zelensky renuncie a entrar na OTAN supón un paso para que se rebaixe a tensión militar ou non credes que vai a pasar? Vamos a ver, eu creo que, inda que iso o vexamos lonxe, para min vai acontecer eso de precisamente renunciar a entrar na OTAN. E a Unión Europea vai ter, porque a Unión Europea cando entramos no mercado común díxenos, para entrar no mercado común, OTAN. Non sei se vos acordades deso, non? Sí. Eu creo que aí van facer unha excepción e dicir, bueno, pode haber países que entran no mercado común pero que non estén na OTAN. E esa pode ser a salida intermedia. O que pasa que eu dudo muchísimo de que o invasor ruso, en este caso, porque a mí gustame falar de invasor e de condenar o que é unha invasión e non andar con medias tintas, como anda algunha xente que andan con un buenismo excesivo e que a veces eso non funciona, non? E que eu creo que o que vai a acontecer que ese señor intenta rebaixar a tensión e logo despois acollerás unha serie de plans que se farán na Unión Europea a largo tempo para irse occidentalidade. Arrimándose ao occidente. Vamos. Perfecto. En segundos, Moncho. Sí, creo que se pode contribuir un pouco a buscar un entendemento ao conflito. Pero bueno, evidentemente aí concordo con Manolo, aí hai un louco
que se chama Putin e que se vaya por todas. Non creo que lle sea suficiente. Que lle sea suficiente que diga que non vai entrar na OTAN. Posiblemente chegará por un acordo pois en dividir Ucrania e darlle aos rusos un lado, pero hasta cuándo? Porque se agora consigue o que realmente que quería, quen nos dice que pasado mañá non volva outra vez por outro lado e empece por Polonia, por un exemplo. Complicado. Que é por onde empeza casi todo. Exacto. Na historia mundial é por onde empeza casi todo. Que yo digan na Segunda Guerra Mundial. Claro, por eso digo. A ver, o pronunciamento de Zelensky onte, por unha parte, ten ese componente de admisión da obviedade, o sea, ahora mismo Ucrania non está en condicións de poder seguir mantendo esa vontade de integrarse na OTAN, pero por outra parte tamén hai un componente de, digamos, reproche a Europa e a OTAN, decir, oye, pero que estades facendo, estades nos deixando solos en esta cuestión. Bueno, para tratar de sensibilizar e que lle manden máis armas e tal. No fondo, Zelensky, probablemente os ucranianos e probablemente o mundo occidental estén pensando que, bueno, o mellor Putin non é eterno, e agora trátase de buscar unha solución e despois xa veremos. Bueno, mientras tanto, de Lenda es Cartago. Sí. Bombazos. Exacto, mientras tanto. Arrasar todo. De Lenda es Cartago. Bueno, quedamos aquí. Manolo, un placer, a ti a próxima. Pues nada, cuando querades. Moncho, a pasarlo ben, a ti a próxima. Moitas gracias. Gracias, Lalo, a ti a próxima. A vos. Gracias a todos vostedes. Mañá voltamos a estar por aquí charlando un poquinho en torno á actualidade. Ata entón, a disfrutar, amigos.